Buenas tardes y muchas gracias por acompañarnos en una hora tan extraña para las actividades culturales del Marco como es esta. Pero para nosotros hoy es pues uno de esos días en los que se cumplen una de las misiones que creemos que tienen que tener los museos, cual es establecer conexiones con otras instituciones que además marcan en sus programaciones la excelencia, la actualidad y el debate que tiene que ser siempre el núcleo cultural de la cultura y, por supuesto, la cultura contemporánea. En ese sentido, que el Marco colabore con el Consello da Cultura Galega es realmente un punto para nosotros de alegría, es decir, de estar haciendo las cosas por donde se deben hacer. Y yo sí quería darle las gracias de una manera muy clara, muy efusiva a la presidenta del Consejo de Cultura Galega, Rosario Álvarez, porque desde que se habló, no solo vio que Vigo era la ciudad, que el Marco era el espacio, sino que las sinergias entre su institución y otras es la manera también de hacer cultura. Por lo tanto, muchísimas gracias, Rosario, y por supuesto tienes la palabra para iniciar esta jornada. Ben, moitas grazas. Saúdo en primeiro lugar ao público que nos acompaña, porque realmente non é doado reunir tanto público para unha actividade dese tipo e moito menos ahora que, como el di, non forma parte dos usos e costumes dese tipo de actividades aquí na cidade, aínda que sí é unha hora bastante habitual para o Consello da Cultura Galega por razóns de outro tipo, non? Os meus compañeros de mesa permitiránme que saúde primeiro o público, pero agora realmente comezo polo señor alcalde Abel Caballero, que lle agradezo moitísimo a súa presenza, que realza un acto que para nós xa era un acto especial, non? Realmente este inicio das nosas actividades deste ano, as actividades presenciais aquí na cidade de Vigo, de arredor dunha actividade que tamén nos coloca no vínculo co Grupo Atlántica, que tamén, claro, un dos nosos referentes culturais, coa figura de Guillermo Morroi, que sempre leva anos merecendo tamén sucesivas homenaxes, non? Tamén nos acompañanme na mesa Manuel Quintana Martelo, que é o coordinador da sección de arte e de creacións visuais contemporáneas do Consello da Cultura Galega, que tomará a palabra despois de min, porque realmente esta sección a organizadora da xornada e el poderá explicar millor coas palabras da propia sección cal é o sentido do ciclo que inauguramos e da propia xornada de hoxe, non? E acompañeme tamén, como xa iniciou a palabra, como anfitrión que nos recibe na súa casa, moitas grazas, Miguel Fernández, que tamén é membro da mesma sección, pero que hoxe está aquí en condicións de director, e quería agradecer na persoa del tamén a colaboración que nos prestou todo o persoal do Marco desde o mesmo momento en que decidimos que esta era a primeira sesión e, por tanto, tamén o apoio organizativo que nos prestaron desde a primeira hora, non? Está tamén na sala, e quero agradecerlle especialmente a Antonio Rozas, que é o coordinador, o encargado pola sección para coordinar a xornada de hoxe, o que tamén quixera aproveitar para recoñecer públicamente o agradecemento por esa difícil, ás veces, tarefa de conciliación ou de compaxinación dun intenso labor profesional, dun intenso labor como escritor, como crítico, como persoa que publica con profusión, pero que ademais comisar exposicións e ademais ten o tempo de ter unha actividade moi activa, vai a redundancia, como membro da sección de arte do Consello da Cultura Galega, programando sempre actividades que miran un pouco máis alá, que nos ponen sempre na vanguarda, que miran cara ao futuro, non? Grazas por ese traballo continuo, e acompañanos tamén os tres relatores de hoxe, Ángel Cerviño, Menchu Lamas e Antón Patiño, os que serán presentados debidamente, por tanto non consumo no turno de palabra a tempo da súa presentación, pero
realmente moitas grazas por acertardes este convite e por seres os protagonistas da tarde de hoxe xunto como Roi. E esta, decía, é unha ocasión especial para nós. O ano 2023, o Consello da Cultura Galega cumple 40 anos. Facémolo baixo lema 40 anos coa cultura galega e queremos que sexa unha celebración que percorra todo o ano. Empezou o día 1º de xaneiro e acabará o día 31 de decembro, non? O Consello da Cultura, nós somos conscientes de que non somos os únicos que cumprimos agora 40 anos, porque realmente foron uns anos importantes na historia de Galicia. Hai aí o final do franquismo e o inicio da democracia forma parte dese conxunto de anos que foron uns anos moi, como diría, moi, aparte de algo convulsos, foron anos plenos de actividades, iniciativas, de esperanzas, de esperanzas postas de dereitos recobrados, na liberdade que comezábamos a ter, nos que todo nos parecía posible, e foron anos no que ocurriron moitas cousas en Galicia. O ano pasado estábamos aquí en Vigo, tamén en Vigo e en Ferrol, non sei se a palabra conmemorar é adecuada, porque realmente o que traíamos a memoria duns sucesos terribles que foron as loitas obreiras dese ano, cos primeiros mortos, os mortos do 10 de marzo, etc. Estamos, ano pasado, celebrando 50 anos dun ano que foi especialmente dramático na historia de Galicia, e agora estamos 10 anos despois, o sea, conmemorando que 10 anos despois estábamos disfrutando da recuperación da liberdade, dos dereitos, de poñer a andar novas institucións, novas esperanzas para o país, non? E o Consello da Cultura Galega forma parte deste segundo período, non? Somos conscientes, por tanto, de que non somos os únicos que celebramos 40 anos, pero queremos celebrarlo con todos os que celebran 40, 41, 42 anos neste momento. E por iso, a sección de arte tamén, dentro do ciclo revisando a nosa arte, este ano tomou como temática o Grupo Atlántica, precisamente porque forma parte tamén dese movimento, non? E ese ciclo iníciase en Vigo, na súa cidade, con Guillermo Monroy. De todo isto falará Manuel Quintana a continuación, non consumo máis o meu turno en palabras que deben ser postas na boca dele, non? O compromiso do Consello coa cultura galega dase día a día. Como digo, nós empezamos a traballando o día 1 de xaneiro. Acabaremos o día 31 de decembro. Pero esta é a primeira xornada que dentro do apretado calendario deste ano nos facemos recobrando as actividades presenciais a base de ciclos, conferencias, simposios, etc. E quixemos facelo aquí, facelo co Grupo Atlántica e facelo en Vigo. Por iso digo que é unha ocasión especial que nos traerá a Vigo este ano, noutras moitas ocasións, esperemos. Gracias, señor alcalde, pola acollida e pola hospitalidade, e gracias a todos pola súa presenza e pola contribución que farán esta tarde, porque nas nosas actividades non pretendemos só que haxa uns relatorios que comuniquen, sino que haxa un público que interaccione con eles. Esperamos tamén esa contribución súa. Boa tarde, señor alcalde de Vigo, señora presidenta do Consello da Cultura Galega, director de Marco, amigos e amigas. Ben, a sección de arte, a sección de creación e artes visuais contemporáneas do Consello de Cultura Galega levamos tendo uns cuantos anos actividades distintas relacionadas ca arte, ca problemática da arte. O último ano fixemos todo un percorrido sobre os artistas históricos, aqueles renovadores da arte galega. E para este ano, como ben decía a presidenta do Consello, optamos por Atlántica e por aqueles compañeiros que nos acompañaron en aquelas exposicións de Atlántica, nadas no ano 1980, que foi a primeira, e a última no 1983, que tamén se cumple 40 anos. E en este momento, recordo que hai 40 anos, me parece que era exactamente onde se estaba facendo no Pazo Xelmire de Santiago a última exposición de Atlántica, e
E a primeira exposición tamén, curiosamente, na que participaba o artista que nos acompaña na exposición, que é Leiro. Participou en esa exposición de Atlántica. Ben, eleximos Atlántica por unha razón. Unha, porque creemos que unha serie de artistas necesitaban unha revisión e, sobre todo, aqueles que nos deixaron. Guillermo Monroy foi o primeiro deles, o máis novo, que nos deixou, e con el iniciamos este ciclo sobre esos compañeiros que nos abandonaron e que formaron parte de Atlántica. Esta é a primeira das actividades, a primeiro dos artistas, os que seguirán Mon Vasco, despois estará Baixeras, Alberto Datas e Luis Borrajo, que creemos que tamén Moldes formaba parte da Atlántica, tamén Moldes nos abandonou, pero a Moldes xa lle fixemos hai un ano unha xornada para estudiar a súa obra no Consello da Cultura Galega. Entonces, na xornada de hoxe, que a coordina Ramón Rozas, que el fará, pois será o primeiro relator ca conferencia Atlántica e Monroy de Matís Asíes, continuará o relatorio de Ángel Cerviño, A vida pintada e a pintura vivida, de Guillermo Monroy, e despois unha mesa redonda na que participarán tamén moderando Ramón Rozas, Antón Patiño e Menchu Lamas, que foron tamén un dos iniciadores dos compañeiros na exposición da Atlántica e compañeiros moi directamente relacionados con Guillermo Monroy. E xa para remate, antes de que Ramón Rozas presente xa os relatores e interveña co primeiro relatorio, non podo deixar de saludar a Mancho Pereiro, porque el era foi o motor e o impulsor de aquel grupo de artistas que variou de alguna maneira o arte contemporáneo en Galicia. Moitas gracias a todos. Primeiro, quería agradecer ao Consello da Cultura e a súa presidenta que axades elexido Vigo para facer esta charla, esta conferencia, e para tratar de arte. De agradecer ao director do Marco e ao responsable de tanto desenvolvemento cultural en Galicia mesmo, de unha parte desde esta exposición, Quintana, de a vosa presencia, igualmente que todas e todos os que estades aquí. Vigo é un lugar onde a cultura parece xurdir, igual que da terra xurden os árboles, as plantas, o verde. A cultura e as manifestacións culturales teñen un inmenso arraigo en esta cidade. E artistas de tantos lugares de Galicia, de tantos lugares de toda España, en tantos momentos recalaron en Vigo. Dende as movilizacións arquitectónicas a finales do século XIX, mesmo os desenvolvementos tamén arquitectónicos nos primeiros anos do século XX, e desenvolvementos artísticos pictóricos tan notables como foi a renovación. A renovación marca unha ruptura e unha forma distinta de entender a pintura. E mesmo Laxeiro, o que por razones de edad eu coñecía e tomaba algún café con el, e era imposible que me contara como facía el a súa propia valoración personal da calidade do arte. Era imposible. E el se remitía en estas cuestiones, cun xenio de arte, se remitía á teoría do tempo de traballo. Para Laxeiro, o tempo era tan importante. E o tempo que estaba fraguado en cada unha de súas obras era tan importante. Pero dende aquela humildade, aquela forma aparentemente trivial, surdiu unha gran movilización de cultura na propia cidade. Renovación, como é ben coñecido, pero despois surdiu, 20 anos despois, Atlántica. E seguramente Mencho é unha exponente maravillosa desta xeración, desta forma, desta revolución, e seguramente dende a súa casa, ali en Bouzas, en un dos mellores lugares do planeta,
singularmente moito mellor que na súa outra residencia en Malasaña. Seguro que se inunda desta tradición que aparece dende a cidade que se inserta, porque as culturas permanecen de forma tan importante. En Vigo hai unha inmensa cultura de emprendimento, hai unha inmensa cultura de creación cultural, de pintura, mesmo escultura, e estamos aquí en esta sala donde o antropomórfico ocupa todo o espacio e donde disfrutamos con todos os vectores de escultura, que, por certo, querido director, temos que ir ao estudio do escultor a tratar daquelas cuestiones que tiñamos pendientes, porque o arte, o mellor sitio para o arte, se poidera ser, sería a rúa. Hai arte que non pode estar na rúa por razones obvias, porque ten que estar a coberto, pero arte ten que estar ao lado da xente, e a xente ten que estar ao lado da arte, da cultura. E este é o gran esforzo e unha forma nova de orientar estas movilizaciones. Por iso aquí, en No Marco, estamos a tentar unha nova forma de atraer aos museos. Porque a visión tradicional dos museos vale para os grandes museos do mundo. Pero nos segundos grandes museos do mundo, entre os que estamos nós, hai que buscar formas distintas. E como moi ben decías, Presidenta, formas dialécticas de facer cultura. A cultura non xurde dende o illamento, xurde de forma de cultura propia, pero de forma dialéctica, na interrelación, na forma de visualizar, na forma de trazar, na forma de interaccionar. A cultura é un vao que vai cubrindo e vai facendo que os que a respiran e os que o respiran, dotados de a creatividade e a propia capacidade personal, lancen unha grande movilización. E esa movilización ten que ser libre e autónoma. Libre e autónoma. E me lembraba, cando escoitaba a Presidenta falar do ano 72, aqueles tempos tan duros, nos que a arte era dirixismo. E aos artistas se lles intentaba decir o que tiñan que facer e como tiñan que facer. Por iso resultaban aqueles tempos revolucionarios, sempre dentro da súa arte, porque se resistían e se negaban. E aquela movilización do ano 72, para algúns, entre os que eu me conto, significou o exilio e estar algúns anos fora de a nosa terra. Por iso facemos unha valoración tan importante deste acto, deste lugar. Presidenta, como ben sabes, esta é unha reunión de importancia numérica, pero unha importancia extraordinaria de capacidade, porque vexo rostros de artistas de primeira dimensión. E isto é pouco común, porque ademais hasta se entenden entre eles, cousa pouco común entre os grandes artistas, que son máis vendados a polemizar. E lembrome de aquelas discusións filosóficas da Universidade de Cambridge, no que a discusión entre os filósofos acababa dando con unha badila do lume na cabeza a outro. Era o final das discusiones nas aulas do Trinity College, unha forma de ver a cultura e de ver a filosofía de forma interactiva e pasional, porque a pasión forma parte do desenvolvemento da propia cultura. Por iso a gran satisfacción. E é unha honra contar con vosco aquí hoxe e contar con todas e todos os que estades aquí. E, Presidenta, temos que facer o desenvolvemento do ano 23, pero se ache adianto o do 24, o do 25, o do 26, o do 27, 28, 29 e 30. Temos que empezar a facer conxuntamente, ti máis eu, os anos desde agora hasta o ano 30 de desenvolvemento cultural e de presencia do Consello na cidade de Vigo. E a todas e a todos, a vosa disposición, porque a política da alcaldía a min enseñoume moitas cousas. Enseñoume sobre todo a ser moi humilde, a poñerse sempre a disposición de calqueira persona que se aproxima a un en calqueiro lugar de Vigo. E mirar, cando alguén dice que quere unha grande escultura é maravilloso, pero cando alguén se arrima e te dice que quere un banquiño para sentarse diante da súa casa, tamén é maravilloso e especialmente importante tamén. Moitas gracias e boas xornadas.